Muy buenas tardes, señoras y señores. En nombre de la región, permítanme darles la bienvenida y agradecerles su asistencia a este foro a la región que se celebra hoy aquí en el Auditorio Marcos Valcárcel y en directo en la retransmisión que hacemos en streaming a través de nuestra web laregion.es. Hoy vamos a hablar de la poesía y la música que componen uno de los símbolos de nuestra comunidad, el himno gallego. Contamos para ello con la presencia de dos eminentes personalidades en la filología y en la musicología gallega, los profesores Manuel Ferreiro y Fernando López Acuña, a los que agradezco muy sinceramente la aceptación de la invitación para venir al foro. Para colocarnos en situación y presentar a nuestros ponentes, contamos también con la presencia del profesor Carlos Oro, profundo conocedor de los orígenes y de la historia del himno, y realizador y director del documental que produjo la región en televisión en 2000 y que se ha emitido varias veces en la televisión gallega. Sin más preámbulos, les dejo ya con la historia, la letra y la música del himno de Galicia y con la palabra de Carlos Oro, que nos presentará a los ponentes, los doctores Ferreira y López Acuña. Carlos, cuando quieras. Bueno, gracias a todos os asistentes, vale, por estar aquí connosco, por facer un pouco de calor. E quixera, antes de arrancar, facer o meu agradecemento tanto ao señor Ferreiro como ao señor Acuña, porque sin eles nada sería posible do que a miña implicación persoal co himno galego. É curioso, porque o himno galego está tinguido de moitos asuntos que están vinculados ao mundo que compartimos todos, que é a nosa identidade. Pero, sin embargo, hai un posicionamento que ven como se fose unha liña de corrente que chega dende Lugo, que chega dende Ponteceso a Coruña, non? E Ourense casi non tocamos nada, non? Neste periplo do que foi a xénese do himno galego. Falaba con a Acuña ao arrancar, falará el despois, do ano 1890. Un ano singular na historia da xénese do himno galego. E aí, nunha esquiniña, quixen facer memoria e preguntelle: Fernando, que gañou o concurso orfeónico do ano 1890 na Coruña? Un orfeón que, ademais, ten un arquivo precioso. Cale paia ser Orfeón Unión Orensana. Aí estamos. Vale, pois daquela xa estamos un pouco vinculados ao himno galego. E hai unha segunda liña tamén que eu quixera tocar para facer esa aproximación que Ourense, non? Vos contarán que ao xérmolo do himno galego ven dado por dous sujetos moi curiosos: un da montaña, outro do mar, un da nobleza, outro da igrexa, un que non ten fillos, outro que ten familia numerosa, ou sexa, que estaban nas antípodas, e, sin embargo, foron quen de crear algo, non? O noso símbolo. Houbo silencio, apareceu en Cuba un señor, vos contarán, que foi quen de pôr en común textos, xa non palabras, porque non tiveron contacto persoal, e se puxen en marcha algo que un sonido que ao cabo do tempo se convertiu no himno de Galicia. Quen estivo nesa viaxe, como estudosos, están aquí hoxe sentados connosco, un privilexio para min estar con eles, e tiven a oportunidade de polos en común nun vídeo producido por la región. Está Óscar aí sentado, vai o meu agradecemento, por unha razón. O habitual cando se fan documentais, facer un traballo de documentación, e ao cabo dun mes se fai a rodaxe, se monta e se exhibe. O certo é que o guión que me chegou a min era como un queso gruyer, estaba cheo de baleiros, había buratos por todos os lados, e cada vez que leía un parágrafo de ese guión había un interrogante, algo que non sabíamos que pasara. E o que pasou foi que nos empeñamos no grupo de traballo en ir á orixe. E a orixe era o manuscrito do himno galego e a partitura original do himno galego. Ferreiro buscara durante anos e anos e anos, era difícil atopar nada en Galicia, con respecto á música, non? Era difícil atopar cousas, todo o que había que atoparse atopar a Ferreiro, pero faltaba o poema original, non? O último, 14 de abril de 1890, non? E o atopamos. Logo de ano e medio de buscar por hemerotecas, por bibliotecas, por centros culturais, apareceu a 500 kilómetros de Buenos Aires. Así que vai o meu agradecemento hoxe aquí para o señor Ferreiro por abrirme a luz sobre quen era o señor Pondal,
ao señor Acuña por abrirme as portas de quen era o señor Veiga e a Óscar, que está aí, por ter a paciencia, dedicar ano e medio a investigar. Así que esta é a aportación ourensana ao himno galego. Paso a palabra agora a quen máis sabe desta historia, que é o señor Acuña e o señor Ferreiro. Bueno, moitas gracias á rexión, moitas gracias a ti, Carlos, e moitas gracias a todos os que están aquí. É para nós unha verdadeira satisfacción estar en este foro e en estar en esta sala de quen foi un amigo, que levo o nome de que foi un amigo. Nun texto que xa se fixo clásico, A invención da tradición de 1983, sostén o historiador británico Edith Hobsbawm que o período que vai entre 1870 e 1914 se caracterizou pola produción masiva de tradicións de símbolos de carácter nacional. Produción a que non vai ser allá a Galicia, que cedo pretenderá crear un pasado mítico e símbolos propios. Comenzarei, pois, a falar do noso himno, himno que nace en 1890 como colaboración de dúas figuras señeiras da nosa cultura, Eduardo Pondal e Pascual Veiga, e que nace xa destas súas orixes coa vocación de ser himno de Galicia. Varias foran as propostas hímnicas anteriores e posteriores que a través dos tempos surdiron, mas todas elas foron quedando no esquecemento coa consolidación dos pinos como símbolo patrio. Dicen que son moitas as tentativas que se fixeron, mas, aínda que sexa dun xeito breve, citarei algunhas que xurden a final esta etapa histórica que coñecemos como provincialismo, período que remata a mediados da década de 1880, época de fermosos libros, época na que entramos no regionalismo, e fago co fin de ilustrar esta necesidade que sentiu Galicia de contar con símbolos identitarios. Xa sexa fixando o escudo, xa sexa fixando a bandeira, xa sexa fixando o himno. Citarei en primeiro lugar da etapa final de este provincialismo dous himnos. En 1880, a Sociedade de Xogos Florais de Pontevedra convoca un premio para un himno en dialecto do país no apartado de poesía que ten como gañador ao gran republicano que foi Andrés Muruais polo seu himno a Galicia. Levará un accésit Francisco María de la Iglesia, o autor da letra da Alborada. Este himno é sumamente importante e o concurso porque na segunda edición dos Xogos Florais de 1884 convócase un premio de composición a fin de poñerlle música a este himno. Premio que recai no músico pontevedrés Felipe Paz Carvajal, morto en Noia en 1918, de quen o ano que ven celebramos o seu centenario. Como curiosidade, direilles que, ademais de música para Orfeón, fixo moitísima música para bandas, sobre todo marchas fúnebres. E fai dous anos a banda do Palacio Real de Madrid está interpretando varias composicións súas. Tamén de 1880 é un himno que vai nacer en Bos Aires, o himno a Galicia, letra de Manuel Barros e música de Ricardo Pérez Camino. Xa na etapa regionalista, son numerosísimas as propostas hímnicas que se fixeron. De 1886, podemos citar o himno galego con letra de Ramón Armada Teixeiro, coñecido como Chumín de Célticos, e Felipe Pereira, dado a coñecer na Habana. En 1890, temos o noso himno. En 1893, Galicia, himno popular regional, con letra de Galo Salinas e música de Varela Silvari. E citarei únicamente dous himnos que van a convivir xa co himno galego hasta que sexan desplazado por este.
Un é o Deus Fratesco Galicia, casta dos celtas de 1911 de Alfredo Brañas e Luis Taibo, e outro himno que merece figurar entre o millor do himnario galego e é o himno de Acción Gallega de 1913 con letra de Cabanillas e música de Adolfo Campos López, utilizado polas organizacións agrarias, organizacións que tanta importancia tiveron aquí na provincia de Ourense. E agora vou entrar no núcleo da miña disertación. Mas antes quixera dicirlles que na miña intervención hai unha serie de feitos da historia do himno que me gustaría que retiveran, pois son habitualmente descoñecidos por estudiosos e polo común da cidadanía, que se repiten a cotío falsificando a historia, feitos que adianto e que imos desenvolver na nosa intervención. Estos feitos son, primeiro, o himno é composto por Veiga, na Coruña, en 1890. Dous, o texto do himno foi escrito expresamente para ser himno en 1890 e non forma parte, por tanto, do libro que xume estos pinos, que, como saben vostedes, é de 1886. E sinalar que o texto oficial do actual himno, o que figura na Lei de Símbolos, ten numerosos e importantes erros, como vai nos explicar Manuel Ferreiro. E terceiro, o himno non se estrea en Cuba. Este será cantado por los orfeóns que dirixirá Veiga ata a súa morte en Madrid en 1906. Ano no que o músico mindoniense de Estabana, polos requerimentos de Fontenla Leal, envíalle o himno para súa publicación. En 1890, e tras o éxito conquerido polo Orfeón Coruñés número 4 no certame orfeónico celebrado en París en 1889, celebrado con motivo da Exposición Universal, aquela universal na que se construí a Torre Eiffel, o noso orfeón creado dirixido do que é presidente Pascual Veiga, gaña a medalla de ouro, sendo Veiga distinguido coas palmas académicas, unha das máis importantes condecoracións no campo da cultura das artes francesas. Por este motivo de Cais, e polo prestixio que ten o autor da Alborada, a Comisión de Festexos da Coruña encarga a organización dos festexos musicais que terán lugar nas festas de María Pita do ano 1890. Dous son os actos que programa a Comisión do Orfeón: un certame musical internacional, con un apartado de composición e outro de interpretación, e un gran festival de gaitas, murgas e flautas da aldea, que rematasen nun gran festival que tería lugar na Plaza de Touros, no que interverían, ademais destas grupos, as bandas militares, civiles e masas corais que concurriran ao certamen de interpretación. Entre estes orfeóns, claro está, non pode deixar de estar Unión Orensana. Este certame, o máis importante dos celebrados en Galicia, tiña un marcado carácter regionalista, e do que só direi que Xoán Montes, o autor da Negra Sombra, levará tres primeiros premios, e nel ten a súa orixe o himno galego do que falarei agora, encadrando no seu contexto histórico. En 1890, e dentro do clima de exaltación do movimento regionalista que respira Galicia, pensen que tanto dous dos textos máis emblemáticos do resurdimento, perdón, do regionalismo, el regionalismo de Alfredo Brañas, como el regionalismo ou mesmo o artigo que es Nación de Manuel Murguía, son de 1889, unhos meses antes a que se celebre o certamen, e que en 1890 se funda a Asociación Regionalista Galega en Santiago, da cal Veiga vai ser vogal da Comisión da Coruña. Pois ben, a directiva do Orfeón Coruñés número 4 que preside Veiga, consciente da importancia que os símbolos teñen como elementos identitarios, decide crear
no certame musical un premio de composición para a mellor marcha rexional galega para Orfeón, co fin de que Galicia teña un himno de seu. E voulle citar un fragmento da primeira carta que Veiga dirixe a Pondal, autor do texto poético, que resume nestas liñas todo o seu pensamento e intención ao crear este premio. E cito textualmente. A comisión acordou conceder un premio ao mellor himno galego que sexa a expresión fiel de espírito desta rexión, co xeto de que a maneira da marcha real, marsellesa, etc., sexa cantado en toda Galicia, co entusiasmo que esperta no ánimo o sentimento da patria. E agora, e co fin de alternarnos na exposición, e se Manolo non ten inconveniente, pásolle a palabra a Manuel Ferreiro, que nos falará do texto pondaliano. A seguir coa exposición que acaba de iniciar o meu colega e amigo Fernando Acuña, si é interesante ver como se produciu o nacimento do himno e contextualizalo ben no momento en que nace no século XIX. Non é casualidade de ninguna maneira que Pascual Veiga, un músico recoñecido, como xa se viu, se dirixise naquel momento, en 1890, a Eduardo Pondal, nun momento en que xa existían diversas propostas de himno que eu fun pasando aquí as diapositivas, como se eu fose alguén que entendese destas cousas, o sei que ia quedar para diante, para atrás, que preparei aquí unhas cantas imaxes, esperemos que non haxa fallos, non? Primeiro puxo unhas imaxes do poeta Eduardo Pondal en diversas épocas da súa vida, despois puxen a imaxe porque sempre é interesante vermos a cara dos nosos pais da patria, non? Este é Pascual Veiga, a única imaxe que teño aquí, e a seguinte é Eduardo Pondal aproximadamente por 1890, tal vez aquí é un pouco máis bello. Temos estas fotos, mas non se sabe ás veces ben de que ano son. Digo que non é casualidade que Pascual Veiga se dirixise a Eduardo Pondal porque Rosalía morrera, infelizmente, en 1885. E Curros Enríquez, o outro grande poeta, xa estaba en Madrid emigrado para poder sobrevivir até que despois, mesmo en 1800, creo que foi en 1894, marchou a Habana para continuar a súa vida, non? Entón, a grande figura das letras que ficaba no noso país, que ficaba en terreo patria, era Eduardo Pondal, que funcionaba xa como poeta nacional. Mesmo naquel momento xa frecuentaba a Coruña, aínda que non lle gustaba moito sair da Ponteceso, ali estaba na Coruña, ali se estaba formando a chamada Cova Céltica, por ali andaba Murguía exercendo como patriarca, e na Coruña concentrábase moito do movimento nacionalista da época. Como xa comentou Fernando, efectivamente, Pascual Veiga envíalle esta carta a Eduardo Pondal, aquí está a transcripción completa, e o interesante é que lle pide explícitamente un himno, e además fala do himno con mayúsculas, que é a Marsellesa, o himno francés, o que naceu na Revolución Francesa. A resposta de Pondal foi inmediata, ou casi inmediata, non hai máis que fixarse nas datas. Esta é a carta de Pondal, e teñen a letra de Pondal, unha letra coidada, porque é dunha carta que lle escribe con xeito para responder a Pascual Veiga, e o máis interesante que di é: obrero a tiempo consagrado a la noble causa de la redención de nuestra tierra, no puedo negarme no a contribuir a la consecución de tan importante propósito, etc. Acepta, como é lógico, a proposta dun grande músico para escribir o que podería ser, eventualmente, o himno da nación, o himno da patria, o himno de Galicia. E, efectivamente, Pondal envíalle unha proposta de texto. E collín as fotografías do manuscrito que lle chama Himno a Galicia, anda duvidando nos títulos Himno a Galicia, finalmente foi Os Pinos, tivo dúbidas de chamarlle Breogán, o pai da patria galega, na teoría celtista que decimonónica que el manexa, e aquí teñen primeiro Himno a Galicia, aquí teñen Breogán, ponlle unha nota dicindo que é o antigo caudillo dos celtas galegos, nós somos os celtas, obviamente, e aí teñen o texto que Pondal lle enviou, o primeiro texto que Pondal lle enviou a Pascual Veiga,
está con letra ben cuidada, ainda que é famosa a dificultade da leitura da letra pondaliana. Esta poden ler, supoño que desde aí, con facilidade, pero fíxense que din os rumorosos na súa ruda pendente, o resplandor dormente do prácido luar, etc., non corresponde aínda, ollo, non corresponde co que vai ser o texto definitivo. Aquí teñen todas as páxinas do manuscrito, non paga a pena, e teñen a asinatura, ademais, do propio poeta, e fíxense que presenta correccións que se ven moito peor a lápis, por debaixo. Por qué? Pois por unha razón moi simple. En estas son follas con novas redaccións que están no mesmo manuscrito, aí está escrito a lápis, é difícil de ler, mas a verdade é que alguna diotría custoume, mas conseguín ler iso. Ben, Pascual Veiga recibe o manuscrito de Pondal e escríbelle de novo ao poeta. Esta non é letra de Pascual Veiga, ditouna alguén que lle escribiu, onde lle pide, vou saltar a transcrición, aí teñen, onde lle pide, di o seguinte. Estes son os fragmentos escollidos. Di, dado que é un texto para ser cantado, convén que as segundas sílabas de todos os versos teñan un acento tónico. Fíxense que o actual texto di que din os rumorosos na costa verdecente, o ra, sempre a segunda sílaba é unha sílaba tónica onde está a forza, non? Ben, se agora volvemos atrás ao manuscrito, poden observar perfectamente como nas segundas sílabas, non sei se se podrá ver desde aí ou non, hai un acento circunflexo a lápiz cando os versos fallaban. E efectivamente, se lles poño aquí a transcrición do manuscrito, podeno ver, creo que sin dificultade. Aí está todo, non sei se, non creo que se lea moito. Pero ben, esta é a transcrición do himno, se confían na miña fiabilidade como lector de manuscritos pondalianos, pois poden fiarse que está ben transcrito. Todos somos humanos, algún erro haberá por aí, mas ben as dúbidas do propio poeta, como vai ponendo ao lado, pon ás veces as correccións en columna, aí está traballando no texto. O texto que basicamente era este, ben, esta era a primeira versión limpa, sin correccións que lle mandaba Pondal, onde, sí, coincide bastante co actual, mas, fíxese, de verdura cinxida, é de Benignos Astros, terra dos verdes castros, agora é con fin dos verdes castros, aí teñen as dúas primeiras estrofas, a seguinte, aí teñen todos os xenerosos, nosos cantos entenden e docemente atenden o noso rouco son, observen as variacións, mas aqueles ignaros, avarentos e duros, non temos tempo aquí para facer unha sesión de estilística, mas ten o seu aquel e o seu interese confrontar as diferencias, non? E, finalmente, penso que estes xa son as dúas últimas estrofas, non, esta ainda é a última, era un himno, digamos, un poema longo. E Pondal escríbelle, dicíndolle, cando Pascual Veiga lle pide que acentúe as segundas sílabas, Pondal escribe dicíndolle que, por moito que lle limite a súa liberdade, pois que aí vai a versión definitiva, con os acentos colocados en donde usted indica e con el aditamento de dos estrofas máis. Claro, porque a primeira versión tiña 7 estrofas e esta versión a versión definitiva ten 9 estrofas. E a partir de aí hai a resposta de Pascual Veiga onde lle di que está moi satisfeito do texto. Aí tens, é recibido súa hermosísima poesía que me ha deixado completamente satisfecho bajo todos os puntos de vista. Bueno, non podía ser menos un grande fillo de Galicia, etc. A sociedade que representa, isto é, o Orfeón que dirixía, fica allí moi agradecido. Isto é o 22 de abril de 1890. E a partir de aí, ese é o texto que Pascual Veiga, o texto definitivo, que despois volveremos a ver, é o texto que Pascual Veiga incorpora ao prospecto do certame musical do concurso convocado polo Orfeón número 4, que teña aquí a súa portada. Creo que agora querías seguir ti. Ben, unha vez confeccionado o programa pola comisión, esta dá a coñecer as bases dos bases e premios do certame musical nun prospecto
que aparecerá asinado por Pascual Veiga como presidente e por Francisco Tetamanzi, un historiador que posiblemente coñezan todos vostedes, como primeiro secretario. Bases que, como é habitual, reproducirá toda a prensa, incluída a prensa galega da Habana, e no que aparece un premio doado por o coruñés Eduardo Vicenti, que era membro do Partido Liberal, foi director xeral de Instrucción Pública e dous veces alcalde de Madrid, e crea un premio para a millor marcha, e vou a lerlles a base do certame, a millor marcha rexional galega escrita para Orfeón sobre as túas primeiras octavas de Os Pinos, poesía que se incluye no programa, quedando as restantes estrofas para repetir a música de dous en dous, e a novena, acórdense que son nove estrofas, como final da composición, entendéndose que esta non poderá exceder de 32 compases de compasillo sin comprender dito final. Creo que debo aclarar que, como é lógico e ético, Pascual Veiga, como presidente do certame musical, non pode participar no certame de composición. Mas o seguinte comunicado do Orfeón Coruñés número 4 que vou lerlles e que fei referencia ao gran festival que tería lugar como clausura das festas na Plaza de Touros é un documento esencial no coñecimento de historia do noso himno e proba irrefutable de que Veiga compón o himno en 1890. Di o comunicado referíndose á clausura deste gran festival. Gran final por todos os orfeóns e bandas que executarán a marcha rexional galega que obtivera o premio no certame. Se trataba de dotar a Galicia dun himno e hai un certame pro himno. Caso de que ningunha das obras presentadas obtivese aquel honor, executarase a que expresamente para este acto e con enteira sucesión das bases do concurso musical escribiu o mestre Veiga. E sabemos máis. É que este himno que sería interpretado o de Veiga só no caso de que non houvese un gañador do certame está ensaiado. Tomamos da prensa que é unha das grandes fontes que temos na investigación contemporánea. A ben organizada masa coral a que aludimos refírese a Orfeón Coruñés número 4, empezou onte a noite a ensaiar unha fermosa marcha rexional escrita para cantar no acto do certame do insigne compositor don Pascual Veiga. E engade no seu parágrafo final, o público poderá xuzgar o día do certame a nova composición que engadiu as súas numerosas e magníficas obras o señor Veiga. Gloria de Galicia polo seu talento musical. Preséntanse 10 obras ao certame. Voulles citar algún lema porque son interesantes. Para miña patria, amor de terra verde, desperta do teu sono fogar de Verogán, e esta que puidéramos decir que estaría de actualidade, Galicia e Cataluña son dos almas gemelas, ambas choran su perdida independencia, loor a la idea regionalista. Constituído o xurado en París, baixo a presidencia de Laurent de Rillet, un dos músicos máis importantes do orfeonismo francés, polo tanto do orfeonismo europeo, cuxa música vai ser cantado por todos os orfeóns da península, dá a coñecer o fallo do xurado. Primeiro premio, a partitura que leva por lema Música Feras Domésticas, de Ivo Gotós, músico maior da Armada de Instrucción no Ferrol. Medalla de prata, Francisco Núñez, ca partitura Pra miña patria,
natural de Vigo. O pouco tempo existente desde que se coñece o fallo do xurado non permite a preparación deste himno gañador para ser interpretado na clausura do festival, como estaba previsto. E toda vez que houve unha marcha regional gañadora a Divo Gotós, non é posible, de acordo co establecido, a interpretación que compuxera Veiga para ser cantada na clausura das festas da Coruña. Este feito debeu causarlle a Veiga un gran disgusto, xa que creo que aspiraba a que seu himno se convertise no himno da patria, no himno de Galicia, o himno Os Pinos, composto e ensaiado por Veiga para aquel certamen musical de 1890, ficou silenciado. Mais agora, e isto é gracias á región, gracias a Carlos Oro e a todos os que traballamos naquel himno, vamos a escoitar o himno gañador para o que prestei a partitura do himno e no que se fixo un orfeón que se chama Collegium Compostelanum e que dirixía Maximino Zumalave. Escoiten vostedes un himno que por primeira vez posiblemente escoiten hoxe. Si, escoiten, se é que son capaz de poñelo, que eso está por ver. Está na pantalla, pero é que non sei sair daqui. Hai que dar aí. Ben, então, é aquí, este. Verán que é un himno moi polifónico. Xa ben, quen sabe, sabe, Se é que funciona o aparello, que non o sei. É porque non funciona. No, pero debe ser... Aí, aí. Digo, eu, reproducir toda a música. Ai, un técnico de son sería de agradecer aquí. Bueno, en este himno non se cantan as nove estrofas que en un principio iba a ter o himno. Estaba pensado que se cantasen de dúas en dúas, a melodía de dúas en dúas, e a novena servise como final. Aquí o que se fixo é unha recreación e se repiten as túas primeiras octavas dúas veces e ao final vamos a poñer a novena estrofa. Non. Debería seguir, non? Estas son as cousas que son demasiado modernas, verdad? Sí. A verdade é que os orixinais desas partituras que se presentaron ao certame de 1890 teñen que ter unha historia que eu todavía non fun capaz de concluir, Porque o caso é que 10 autores presentan 10 partituras, esas partituras chegan a Calle Real en Coruña, marchan a París, volven de volta, se almacenan e se perden. Pero sabe delas Fernando Acuña. Esa historia nunca me contou. Eso é, creo que todos sabemos que cando se investiga, moitas veces, se temos sorte, e despois de darle moitas cousas, aparecen. E se non temos sorte, lle dimos moitas horas e quedamos ca satisfacción e co desexo de ver se noutra ocasión aparecen. Non é o valor da memoria e do traballo feito, non? É que o himno é unha obra realmente... É fermosa en París. O xurado concedeulle o premio por unanimidade. Pero se vostedes danse conta, é un himno que non é cantable. É demasiado polifónico. Con esta. Bueno, un CD corrupto.
Entonces, nada, prescindimos. Prescindimos del. Nada, volvemos a eso. Fora. Ven, sabe, poñelo a pantalla completa. Este, creo que este. Despois ao final, se dá tempo. Rematadas as festas de María Pita, perdón, rematadas as festas musicais da Coruña, Veiga enoxeado e rifado coa directiva do Orfeón Coruñés número 4 que non lle permitiran que o seu himno, o himno galego no que tiña tantas esperanzas, se cantara como gran final das festas de 1890, abandonou a institución coral e pouco tempo despois, en 1892, marcha a Madrid a ser nomeado profesor da Escola Nacional de Música, o Conservatorio Nacional, e con el marcha o seu himno, aquel himno que xa ensaiado non puidera estrearse. Asentado en Madrid, Veiga vai a continuar con aquela actividade que tanto nome e prestixio lle dera, dirixindo na capital diversos orfeóns, Orfeón Matritense, Orfeón El Eco de Madrid ou Orfeón do Centro Galego daquela capital. E a súa música vai soar naquela capital cun novo repertorio. Os versos de Pondal e Veiga serán agora cantados polos galegos emigrados da terra. Voulle estar unha sola testemunha, pois non temos tempo para máis, que certifica que o himno, antes de escoitarse en Cuba, formaba parte do repertorio que estes galegos emigrados. Galegos moitas veces humildes, galegos da Coruña, de Ourense, de Coristanco, de Monforte, de Rivadavia, de toda Galicia. Sí, pero non sei onde está. Non sei onde está. O CD. Non, eu non o teño. No. Entreguellos. Bueno, que estos galegos que facían patria lembrando os seus, lembrando o seu país, lembrando a terra, lembrando os seus costumes, cantando a nosa lingua nos nosos cantos, cantos entre os que está e non pode ser menos o himno da nación de Breogán. Con motivo de celebrarse en Lugo a Exposición Rexional de 1896, ten lugar naquela cidade un certame de orfeóns no que participa Orfeón Unión Orensana baixo a dirección de Enrique Fernández. O concurso levanta unha grande expectación polo prestixio dos dous orfeóns. Celebrado o concurso, o veredicto do xurado é favorable á Unión Orensana. E Veiga, non conforme co fallo, non vai a enviar á prensa un comunicado, non contra os que dice que son os seus irmáus. Sí. No. Bueno. Pois ben, envía un comunicado que é unha testemunha clave para a demostración de que o himno é interpretado en datas anteriores ao tagora establecidas como a da súa estrea en Cuba en 1907. Leollos unhas liñas do escrito. Orfeón do Centro Galego de Madrid ten unha significación moi distinta da que sin dúbida formaron na súa mente algúns espíritus, aos que podería aplicárselle unhas cuartetas da marcha rexional galega Os Pinos, música de Veiga que canta dito Orfeón que di así. Mais só os ignorantes e férridos e duros, embéciles e escuros, non nos entenden, non. Creo que estas liñas son totalmente aclaratorias da cuestión. Un só apuntamento máis.
Como observarán, no texto pondaliano utilizado di férridos, no féridos, erro, sobre o que nos falará Manuel Ferreiro e que recolle, como outros grandes erros, a nosa lei de símbolos. E vamos a falar da chegada do himno a Cuba. En 1906, desta Habana, Xosé Fontenla Leal, sempre preocupado pola simboloxía identitaria de Galicia, solicita a Veiga que lle envíe a partitura de Os Pinos, co fin de editala, indicándolle que o axeitado sería que a partitura sirva tamén para piano só, tal como fixera Veiga, que a súa muñeira a escala, que sirva para orfeón e ao mesmo tempo para piano. Recibida a partitura na Habana, aos poucos días chega a nova da morte de Veiga, e xorde en Bos Aires a iniciativa de lle facer un homaxe para conseguir financiamento para o traslado... para conseguir o financiamento do seu traslado dos restos mortais a Mondoñedo. Esta idea é tamén acollida na Habana a través da organización dunha velada artística literaria no Gran Teatro do Centro Galego, onde será interpretado que os organizadores consideran inédito e derradeira obra de Veiga. Soa o himno no acto, non na versión de piano ou orfeónica que Veiga mandara, sinón nunha transcricións para a banda o 20 de Nadal de 1907, sendo executada pola Banda Municipal de Habana baixo a dirección e batuta do seu director, Guillermo Tomás, importante figura da música da illa, moi ben vinculado ao Centro Galego, e que foi nomeado pola Sociedade Iniciadora e Protectora da Real Academia Galega, académico correspondente. A data do 20 de Nadal de 1907 non é, pois, como deixamos constatado, a data da súa estrea. Isto é simplemente un erro histórico. Descoñecíase que o himno rexional galego escrito e ensaiado en 1890 e que despois cantarán os galegos da emigración interior non era a derradeira composición de Veiga, nin era unha composición inédita, e se fabulamos un pouco, e isto é fabular, e como simple hipótesis e fundamento documental, non se pode descartar que puido ser cantado públicamente en Galicia, concretamente en Lugo, diante das redaccións da prensa naquel ano de 1896, en que os orfeóns Unión Orensana e Orfeón do Centro Galego de Madrid mediron as súas forzas no certame convocado con motivo da exposición rexional. Pois era frecuente naquela época que os orfeóns pasasen a saudar as autoridades e as redaccións da prensa local, obsequiándoos con cancións do seu repertorio. Sería para min, e penso que para todos, moi fermoso que este himno soase en Galicia, pero é, como digo, unha hipótese, sin base ningunha documental. A ver se temos sorte e algún día atopamos algún dato que nos permita confirmar isto. E agora tiña pensado poñerlles unha grabación interesantísima de un primeiro himno que sonou en 1907 na Habana e que fixemos gracias á xenerosidade de la región e de Carlos Oro no documental. Partitura que él regaloume e que me trouxo má da Habana. Pero bueno, non é posible. Despois de estrenarse o himno, o ano seguinte, en 1908, Fontenla presenta unha moción ao Centro Galego que declara o himno, que declara oficial o himno para a súa institución. E, como é lógico, a partir de agora, o himno é interpretado en todas as festas e solemnidades do Centro Galego, que, como sinal de respeto, xa na primeira vez que soa, escoitas en pé.
solicitándose destes medios da prensa galega de Cuba o desexo de que o himno se interprete nos concertos que as bandas dan no malecón. E un ano máis tarde, 1909, ten lugar a publicación en Cuba dun libro fundamental para a historia do noso himno, Apuntes para a historia del Centro Gallego de La Habana, onde se recolle e se difunde por vez primeira o texto impreso da partitura de Veiga, que xuntamente co texto pondaliano vai ser programada a todas as publicacións do interior de Galicia e máis ás restantes comunidades emigrantes. A partitura... Non podes poñer a partitura. Non. A partitura ten unha cuidada presentación e un fermoso encabezamento realizado por Fontenla, cuyos orixinais están depositados, como moitas cousas de Fontenla, a súa biblioteca na Real Academia Galega. Eleva por título Himno Regional Galego. É unha marcha escrita para tenores primeiros, tenores segundos e baixos. Vostedes saben que antes a música do Orfeón era de voces, coros de voces de homes solos a 4 voces. Normalmente tenores primeiros, tenores segundos, barítonos e baixos. A partitura leva tamén, está escrita para piano, seguindo, como recordarán, os desexos de Fontenla, que desexaba que o himno puidese tocarse sin necesidade de tener que cantalo. Unha característica moi importante do himno é que di que o aire é marcial. Sinto moitísimo que non puidesen escoitar a grabación, posto que verán que é totalmente distinta ás interpretacións que se fan agora. É un himno con unha marcha, é un himno forte, é un himno moi vigoroso. Contábanos, digo, porque Carlos tamén estaba, a neta de Pascual Veiga, que lle contaba seu pai que Veiga sempre cantaba nos últimos anos da súa vida en Madrid o himno, e decía, este é o himno vigoroso, este é o himno que necesita Galicia. É moi interesante no himno, que ora prácticamente non se fai, de que a dinámica da obra, a intensidade do sonido está cambiando continuamente. A veces toca piano, a veces toca forte, piano, forte, piano, forte. É unha característica da música da época e da música de orfeónica. E, chegados a este punto, pois pásolle xa a palabra a Manolo Ferreiro para que nos siga contando a historia. A ver se son capaz de sintetizar despois do fracaso tecnolóxico o que eu son alleo, porque nunca confío nestes aparellos, e na próxima vez eu prometo traer un magnetofón para poñer o son, que así non hai computador que me estrague a cuestión, non? Claro, fíxense que Fernando está contando os avatares sociomusicais dun texto e dunha partitura que se difunde a partir da Habana. A Habana, obviamente, está fora de Galicia. A difusión, a grande interpretación solemne e institucional do hino, ainda que houve antes outras anteriores, foi en 1907, na Habana, cúmprese agora 110 anos. Que se difundise a partir da Habana para os centros galegos do exterior, e pensen que daquela os centros galegos estaban absolutamente comunicados coa comunidade patria radicada no interior, porque a emigración era moi recente e porque unha grande parte das nosas elites ilustradas foron para a emigración, pensen en Curros, por exemplo, era un proceso de retroalimentación de aquí para lá e de aló para aquí, que o feito de que se difundise o texto desde a Habana leva consigo que moi facilmente, como realmente aconteceu, no texto se multiplicasen as grallas de imprenta e os erros, porque os linotipistas cubanos, pois probablemente, digo probablemente, non é seguro, non sabían galego. Entón, apareceu publicado, por exemplo, en 1905,
na revista Galicia, as cousas en 1907, da Habana, e aparecían xa con eses erros. No libro Os apuntes para a historia do centro galego tamén xa aparecen eses erros. E isto é un proceso de entropía, por decirlo, por usar un termo da física, que é case imparável e que acaba en 1984 coa consagración deses erros no texto oficial da Lei dos Símbolos. Con todo, aínda para completar unha miga máis a información, hai que ter en conta que a partir de 1907, ou de 1907, entre 1907 e 1909, o texto regresou ao país e, desde logo, que foi interpretado en actos realmente importantes. Por exemplo, na traslación dos restos do músico de Pascual Veiga Mondoñedo, temos noticias de prensa certas que din que a banda militar Isabela Católica que tocou el vigoroso himno Os Pinos, tan lleno de majestad como cualquier himno nacional europeo, obviamente, porque o himno galego é o himno nacional de Galicia. Non? E, desde logo, na Coruña, sendo alcalde Manuel Casás, que non destaca precisamente ni por ser un alcalde especialmente galeguista, nin moitísimo menos, el fomentaba que se interpretase o himno públicamente. En 1913 programan unha homenaxe ao Pandal. Lembremos que Pondal morreu en 1917, o 8 de marzo de 1917, Pondal xa estaba vello, xa tiña moitos anos para aquela altura, e volven a dicir que nesa homenaxe, que finalmente non se celebrou por razóns diversas, que ia ser interpretado o hino de Galicia, letra de Pondal, que se fora xa interpretado na traslación dos restos de Pascual Veiga. E o propio alcalde Manuel Casás dá instruccións, só por non quero cansalos con esta exposición, mas si lles podo ler como dá instrucción para que as escolas, para que os profesores lles ensinen aos nenos o texto do himno para que despois se popularice. Di, encarezco de los señores profesores y profesoras de las escuelas nacionales que se sirvan dar todo género de facilidades para que los alumnos y alumnas de aquellos centros ensayen bajo la dirección de los músicos de la banda del regimiento Isabel la Católica el himno a Galicia de Veiga y Pondal a fin de cantarlo en la fiesta, en la festa de inauguración nun monumento a Concepción Arenal. Na realidade, eu deso sí estou convencido, a grande difusión do hino e o proceso que levou a súa consolidación en competencia co hino de Brañas, que viron aquí pasar, que además é un hino, por outra parte, ideolóxicamente moi potente, e que además tiña certo éxito e competía co que finalmente foi o hino galego, digo que o grande elemento para a súa consolidación e difusión foron as Irmandades da Fala, a organización prenacionalista xurdida en 1916. No enterro de Pondal, as Irmandades da Fala cantaron públicamente o himno galego. Na nosa terra, no boletín A Nosa Terra, en 1917, xa dicía un artigo, dicía, pola nosa actuación, escoítase tocar o noso himno en pé e con religiosidade, por máis que cando nós comezamos, bueno, etc. Non? Ou di, houbo en Lugo e no Ferrol festas en Xebres, nelas cantouse o noso himno galego, oíuse pola xentes en pé e descoberto. Quer dizer que xa, mesmamente, o cerimonial tamén se estaba impoñendo como é lógico, non? E despois veñen momentos difíciles porque ven a ditadura de Primo de Rivera, comeza en 1923, por eso en 1925 viron desfilar probablemente con rapidez algunhas propostas máis de himno porque as organizacións ou publicacións antigalegas ou con pouco espírito galego ou pouco espírito galeguista, especialmente Vida Gallega, a revista Vida Gallega de Vigo, fomentaba que se creasen himnos alternativos porque non lles gustaba, polo que fose, eu intuo polo que era, pero ben, non lles gustaba o himno de Pondal e de Veiga. Pero ben, a ditadura de Primo Rivera pasa, ven a Segunda República en 1931 e xa a Asemblea do Partido Galeguista, a grande organización nacionalista
do século XX, da primeira metade do século XX, xa di nos seus principios que o noso hino nacional é o hino galego escrito polo gran poeta Eduardo Pondal con música do compositor Pascual Veiga, etc. Na campaña do Estatuto de 1936 xa estaba omnipresente, aínda que si convén apuntar que as mocidades galeguistas, a organización juvenil do Partido Galeguista, tiñan como hino propio o hino de Brañas, que, como digo eu, como lles dixen, competía con relativa fortuna Casta con Casta dos Celtas, Experta Axiñas, bueno, podo volver a poñelo. Aquí teñen o grande artífice Ferrolán de Orixe, Fontenla Leal, e, perdón, vou cara atrás, aquí teñen unha foto de cando Fontenla Leal veu a Galicia, foi visitar a Pondal en 1917, traía viña cos restos de Chané, e esta é unha xuntanza, non se lee desde aí, pero os estandartes son dos coros, polo medio sospeito que está Fontenla Leal, aínda que eu non o localicei. Está aquí. A ver, non sei calé. Ben, pois moi ben. Sí, señor. Non o localicei porque a miña vista xa comeza a fallar, entre outras cousas. Aquí teñen a Pondal xa próximo ao seu final, aí isto debe ser 1915 ou por aí, morreu, lembro, en 1917, e esta é unha carta que lle escribe Pondal a Fontenla en 1913. A carta é interesante porque en 1910 debe haber máis cartas, pero non todas apareceron. En 1910 Fontenla Leal diríxese a Pondal, xa que estaba recadando a partitura e o texto dos Pinos, para que escriba unha décima estrofa para o himno. E Pondal debeu ser moi insistente, porque o himno tiña nove, quería unha composición simétrica. Entón, Pondal, ao final, acabou lle mandando unha estrofa, pero na realidade o que fixo foi botar man dunha das provas que tiña elaboradas para de cando escribir o himno, e sábese que non é unha estrofa definitiva, nin moitísimo menos, entre outras cousas, porque non ten acento nas segundas sílabas. E poño esta carta porque fíxense no que di no pos escrito, di, el texto de nuestro himno contiene no pocas erratas e ya veremos de corregirlas oportunamente. Pondal era consciente de que o himno tiña erros, erratas, como di aí en castelán, non? E efectivamente, claro que tiña erros. Por non prolongar excesivamente esta sesión, eu puxen aquí en dúas columnas a variación entre o texto oficial, o aprobado pola Lei de Símbolos de 1984 do himno, e o texto real, coa ortografía adaptada, xa se sabe, a dereita é marcado en negra as variacións. Fíxense que no texto oficial, a pesar de que o himno está constituído por unha pregunta, que é esta primeira estrofa, e as respostas que veñen despois, a resposta dos piñeiros, non está marcado que o himno é un diálogo. Hai que marcalo ou se marca con trazos de diálogo ou se marca, obviamente, con aspas ou comillas, aí o teñen, non? Nesta primeira estrofa non aparecen grandes problemas, salvo, tal vez, ou non ten importancia, os puntos suspensivos que eliminan das preguntas no texto oficial. Aí o teñen marcado en negra. Pero se pasamos á segunda estrofa, fíxese, xa comezan as variacións entre cinguido e cinxido, unha cuestión lingüística que non ten trascendencia, porque as dúas formas son efectivamente existentes. E probablemente este é un erro de que Pondal, dado que escribía en vez de xe, escribía con gue, pois probablemente interpretaron que lle faltaba un u e puxeron un cinguido. Si é máis trascendente o valeroso clan que remite, obviamente, á teoría celtista de que que atravesa de parte a parte toda a expresión poética pondaliana. E se pasamos a seguinte estrofa, as incorreccións van increxendo,
porque Pondal nunca usaría un castelanismo como ronco, dado que a forma correcta galega é rouco, e desde logo Pondal nunca usaría unha forma inexistente como ignorante, que é un hiperenxebrismo, e Pondal sempre usou ignorante. Igual que ese féridos é unha palabra que non existe, poden buscala en calquera dicionario que non lles vai aparecer. É un erro, Pondal o que utilizou neste poema, en moitos outros poemas, é a palabra férrido, o adxetivo férreo, ou seja, duro como ferro, é o que está dicindo. E ao mesmo tempo que o que puxo no verso anterior é masosos ignorantes, e férridos e duros, imbéciles e escuros, non nos entenden non. Finalmente, na última estrofa, pois non hai grande variación, pode resultar anedótico, mas o certo é que ese punto e coma que hai despois do cuarto verso non ten moito xeito no texto oficial, dado que está a frase seguinte é a consecuencia, bueno, é causal, a verdade é que non ten xeito desde un punto de vista lingüístico. E, en fin, o noso texto pasou por moitos avatares. É un texto dun alto valor literario e é unha verdadeira mágoa que non escoiten a interpretación musical que Fernando tiña preparado, esa interpretación musical que fai que un texto que hoxe ás veces se interpreta dunha maneira que podemos denominar lánguida, que parece que se vai arrastrando e demais, na concepción original do hino e que esperemos que algún día recuperemos, pois é unha interpretación moito máis, non quero usar a palabra marcial, porque non se trata aquí de ninguna guerra, nin de ningún combate, pero desde logo unha interpretación máis animosa. Cando en 1996 eu publiquei un libro sobre o texto do himno e onde demostraba coa existencia dos manuscritos e de todas as edicións coñecidas e demais que existían os erros, constituíuse unha ponencia no Parlamento de Galicia para ver, por parte de todos os grupos parlamentarios, para discutiren a conveniencia de, efectivamente, corrixir eses erros. A esa ponencia chamáronme para facer a miña, bueno, a miña defensa deses erros, e igual que me chamaron a min, tamén chamaron a Fernando López Acuña e outras persoas da cultura galega que tiñan algo máis ou menos directamente vinculadas cos estudos pondalianos ou, bueno, cos estudos musicais non, mas sí cos estudos pondalianos ou cos estudos literarios. O certo é que, a pesar do correctísimo comportamento que debo lembrar aquí, porque xa infelizmente desapareceu do presidente do Parlamento naquela altura, que foi, era don Vitorino Núñez, que tivo un comportamento verdadeiramente exemplar, eu que chegaba ali, era bastante máis novo do que son hoxe, xa pasaron bastantes anos, chegaba ali un pouco acobardado, non sei se os demais, pero eu, polo menos, sí, de verdade que sempre tivo un comportamento realmente exemplar, e non só el, senón tamén outros parlamentarios, digamos, de maneira desigual. Pois o certo é que non chegou a nada. Despois non se chegou a nada, ningún, porque, a pesar de todo, houbo expertos que non consideraron a necesidade ou a conveniencia de aplicar, de modificar a lei de símbolos neses aspectos. En 2002 houve un novo intento, eu, polo menos, a min pediron un informe para iso o presidente naquele momento, que era Pérez Leira, se non lembro mal, polo menos tiña o apelido Leira, creo que era Pérez Leira. Mas, de novo, volveu a fracasar. Esperemos que, non sei se en 2017, que son 110 anos da interpretación da Habana, se 2018, que podemos celebrar o centenario da Asamblea de Lugo, é igual, sempre imos ter, este ano é o centenario da morte de Pondal, sería unha boa ocasión, xa que non se fixeron outras cousas, que todos os bueno, que os representantes do pobo galego elixidos por todos nós para nos representaren, que se preocupen tamén da restauración do noso símbolo máis obvio e máis evidente que nos une a todos os galegos, porque o hino non deixa de ser a expresión cantada da nación. Supoño que, cando digo estas palabras, estou expresando tamén o sentir, polo menos, do meu colega, do meu amigo Fernando López Acuña. E, desde logo, teño que compartir con él
que non tiven ocasión de dicilo, que non era cuestión, o agradecemento a todos vostedes pola súa presenza e, desde logo, reitero o agradecemento a la región pola organización deste foro, que seguro que rende froitos moi, moi importantes e moi numerosos coas múltiplas comparecencias de persoas que pasan por esta mesa e por este local a falar das cuestións máis diversas, non precisamente nós que somos, pois, que vimos coa mellor intención, porque sempre é un placer vir a Ourense como a calquer outro punto da xeografía galega, porque como galegos nos reclamamos todos nós, como a todos os que estamos aquí. Sí, moitas gracias. A mí me gustaría decir que penso que esta non vai a ser a última vez que vamos vir a Ourense, posto que toda vez que agora contamos con la región digitalizada, podremos ter moita máis información de cando Igno se tocou aquí. Eu teño moi pouca información sobre o Igno en Ourense. O que lle vou a dar é a única data que teño, o 3 de xuño de 1915, un pouquiño cando se están a constituir as Irmandades da Fala. O Orfeón Unión Orensana vai crear un certame orfeónico, no que todos os himnos que participan en el, Artística de Vigo, Orfeón de Teix, La Esperanza de Vigo, Orfeón Galego de Lugo, La Aurora de Sárdoma, O Colón de Pontevedra e, por suposto, a Unión Orensana, van cantar como peche dese gran festival todos xuntos o himno galego. E agora creo que temos sorte porque creo que vamos a poder escoitar o himno que en 1890 levou o primeiro premio e que é descoñecido para todo o mundo. A ver. A que Lucía se empezou.
Esta estrofa que escoitamos agora é a novena do poema, porque o himno estaba concebido como unha unidade. E agora, xa que tivemos sorte, vamos a ver se podemos escoitar a marcha regional galega, o himno galego, nunha transcripción e arranxo feito para a banda militar o 16 de decembro de 1907, 4 días antes de que se interprete na Habana, do músico da banda de Habana, Martín Menéndez. Observen ustedes o tempo, a velocidade con que se toca. É unha velocidade de marcha. É, como dice a partitura, aire marcial, que é moi distinta ás versións que temos, que estamos acostumbrados aquí. Verán que a introdución non deixe de ser curiosa e sorprendente. Bueno, pois nada, moitísimas gracias aos dous por ilustrarnos a través desta historia que é tan nosa, verdade? Abrimos unha xornada, por se estades alguén interesado en facer unha pregunta de carácter histórico-filolóxico, seguramente que será Manuel, quen vos poida contestar, tamén, se queredes facer algo desde a perspectiva musical, seguro que a cuña saberá dar resposta a calquera interrogante. Eu vou abrir a secuencia esta cunha pregunta, vale? Porque hai por unha banda unha aproximación filolóxica ao himno, hai por outra banda unha aproximación musical, musicolóxica ao himno, e eu quero facer unha aproximación humana. Tiven o privilexio de compartir mesa, cena, mantel, empanada, cos bisnetos xa de Pascual Veiga, non? Nunha ceremonia na que lle estaba a contar a historia do seu bisavó e caíanlle as lágrimas, literalmente, non? Nesa mesa estaba presidida por quen quedaba da memoria familiar. Dous netos de Pascual Veiga. Por un lado estaba Luis, 80 anos, por outro lado estaba María del Pilar, 84 anos aproximadamente. Houve un silencio na mesa, os nenos
familia numerosa, eran 8, quedaron en silencio, e Luis dixo: o que meu pai non me contou, eu non quero saber nada. E María Luisa dixo: eu quero saberlo absolutamente todo. Eu creo que está vivo o himno, non? Porque é unha forma madura de expresar a vontade de Pascual Veiga, que está a gran dialéctica entre a prudencia de, por límite, ás veces a interrogantes como se formula personalmente. Eu sigo creendo que o himno está vivo por unha razón. Aquela carta do 14 de abril de 1890 estivo nas miñas mans. E cando collín esa carta en Buenos Aires, acordeime de ti, Manuel. E sabía que non era miña esa carta era para ti. Te estaba esperando, Pondal te estaba esperando. E abrín a carta e fun afortunado. O poema non estaba. Era a carta a derradeira, na que lle mandaba, verdad, as correccións Pondal a Pascual Veiga. Significa isto, Ferreiro, que te queda traballo por facer. Atopar ese poema original. Hai unha segunda volta. Estuve con María del Pilar, a neta, depositaria da memoria familiar, das partituras, das cartas persoais de Pascual Veiga, e tuvo a xenerosidade de dicirme algo así como: ven conmigo. Levanteime no salón, atravesamos o andar, entramos nunha habitación, prendeu a luz e ao fondo había un armario. E tivo a xenerosidade de decirme: abre. Abrí o armario e estaba toda a obra, toda a documentación que algún día quixo contemplar por primeira vez Fernando Acuña. Hai boas noticias. Tiven o privilexio de velo por primeira vez. Pero hai algo que non tiven privilexio de ver aí nada. Naquela ocasión, eu abrín toda a documentación, toda a memoria de Pascual Veiga e tive nas miñas mans unha partitura. Esa partitura que eu tiña nas miñas mans era a Marcha Regional Gallega, firmada por Pascual Veiga. Original. Original. O que nunca se topara en Galicia, alá 500 kilómetros de Buenos Aires. E se digo que ten final feliz é por unha razón, Fernando. Non se sabe por qué. Veu a Real Academia Galega toda a obra de Pascual Veiga, pero unha partitura non veu. Sabedes qual foi? A Marcha Regional Galega. Daquela, todo esforzo feito durante tantos anos foi somente para que nos quede a certeza de que o himno galego está vivo. E que lle vai a tocar a Ferreiro a topar o poema. Se me permites, sería achar o manuscrito, porque isto que teñen aquí diante é un recorte do prospecto, xa ven, onde está arriscado os pinos, posto con letra de Pondal, certifico e es que é letra de Pondal. Este recorte estaba na documentación de Pondal. Entón, Pondal, este é o texto certo do himno. Non teremos o manuscrito último, mas o manuscrito non deixan de ser palabras escritas a man. Mas el que tiña o recorte deste poema, como tiña de moitos outros poemas onde tiña feitas correccións, poemas de tipo lírico, diverso, este é o texto do himno, e Pondal a última hora parecía que volvía a chamarlle Breogán en vez dos pinos. Ao final non se consolidou ese cambio, pois porque non está Pondal aquí, non resucitou para nos dicir quero que se chame Breogán o poema, pasou como os pinos, pero o texto, e fíxense que o texto non ten a máis mínima corrección. E temos, ademais, que 1913, que di, como lle expuxen a carta, que efectivamente hai erratas no himno. Pois ben, eu xa me conformo non tanto con encontrar o manuscrito do poema, senón con que os nosos representantes rehabiliten, xa que rehabilitamos tamén edificios ou rehabilitamos ríos ou o que sexa, rehabiliten o noso principal sinal de identidade exterior,
o caro exterior, como é o hino. Bueno, se alguén tenga alguna pregunta. Eu queria engadir unha data aí, o hino galego, é que o hino galego tocouse tamén en maio de 1934. En maio de 1934, cando lle puseron o nome á calle de meus tíos avós, irmão Villar, que foron profesores de Alejandro Bóveda. E logo tamén comentar o Día de Galicia, se aquí se celebrou sempre, porque eu teño unha revista da Habana, da Vida Galega da Habana, que en 1939 celebraban o Día de Galicia ali. Se aquí empezouse a celebrar antes, ou dispuse a chegar a República e o movimento deixouse de celebrar, se me poden aclarar un pouco esa data. Bueno, eu efectivamente o himno durante a República e os anos anteriores tocouse moito. Ourense ten privilexios dentro dos símbolos. Cando, por exemplo, colga a bandeira no seu pazo municipal, Ben Xosei contanos moitas cousas de Ourense, contanos como nas escolas, cando el daba clase, cando el acórdase de cando o himno estaba fluído, e falanos do himno en Ourense. Eu penso que Ourense é como toda Galicia, forma parte deste gran, ten este gran sentimento que ten toda Galicia da patria. É verdade que moitos das cousas que se fixeron en América. As circunstancias políticas que temos en España, desde que temos a guerra hispanoamericana, o que se chama a Revolución do 98, vai influir moito en todos os nosos símbolos. Temos como, por exemplo, hai grandes problemas ou medo a que cando a bandeira galega que se inaugura a Academia Galega no 1906 poda colocarse a bandeira. Cando se pide da Habana, cando pide Fontenla, cando pide a sociedade iniciadora que o himno se imprima no boletín oficial da Academia, Música e Letra, tense medo. Murguía di que non. Por qué? No ano 1906 hai unha lei militar que di que todos o que poda atentar contra os símbolos, contra o exército, que de alguna maneira poda socavar o poder, poda ser xuzgado polos tribunales militares. Isto é unha das causas polo que as autoridades, por exemplo, da Academia, porque certos intelectuais non se atreven a facer publicamente e editar e poñer os nosos símbolos, poñer, escoitar o noso himno. Isto é unha cousa que é curiosa. Cando estudiamos a simboloxía, vemos como isto é un tema, o tema do medo. Non se dice que non poda ser, pero polo que pode ocurrir. Non? Entonces, en América, moitas veces, cando escribe Murguía, cando lle escribe a sociedade iniciadora e protectora da Real Academia, pon as súas razóns, que realmente Fontenla e a iniciadora comprenden. Por eso vai tardar tanto hasta que as irmandades ta fala con esta forza, con este pulo que teñen de reivindicación da nosa lingua, do noso idioma, non collen tamén o himno como himno patrio, como himno de todos os galegos, xa non sexan da ideoloxía que sexan, porque o importante non é
si un é dun partido e outro. É este sentimento forte, forte, que sendo, tendo a ideoloxía que teñamos, podemos entender que o himno nos pertenece e que nós, de alguna forma, somos un pobo, somos, temos a nosa lingua, temos a nosa cultura, temos a nosa historia, historia moitas veces basada en mitos, pero isto é unha cousa normal. Nos creamos a un Pardo de Cela que, por exemplo, o temos como unha gran figura, é un mito, pero os mitos construyen os países, construyen as patrias. Por eso, en América teñen moita máis facilidade e moitas veces ven as cousas distintas como se veía na Galicia interior. Non sei se contestei. Eso menos. Vale, temos outra pregunta. Para o señor Ferreiro, por que cree vostede que en Vigo non gustou o hino e quería cambiarse? Comentou antes. No, comentei, a revista Vida Gallega era dirixida por Jaime Solá. Digamos que Jaime Solá manifesta unha ideoloxía antigaleguista militante. Entón, é certo que en 1925 promoven pero xa era na ditadura Primo de Rivera, que comezara en 1923. Promoven, aparecen artigos, comentarios contra o himno de Pondal e promoven que se escriban novos himnos. Pasa que ningún deles tivo, desde logo, a calidade literaria, nin o éxito, nin moitísimo menos. O que máis, xa digo, eu comentei o que tivo máis fortuna era o de Alfredo Brañas. Sendo Alfredo Brañas un representante do considerado nacionalismo tradicional, moderado e demais, fíxense como poñía Cantai Galegos a santa idea da independencia da nosa patria. Quer dir que... por iso as mocidades galeguistas o tiñan como himno propio, non? O pasa que ao inicio o actual himno, hoxe son, claro, eses 32 versos iniciais do poema Os Pinos, ou Breogán, se queren, de Pondal. Nos primeiros tempos, as irmandades non cantaban sempre as mesmas estrofas, ás veces variaban, collían unha estrofa ou outra, hoxe xa non hai esa flexibilidade. Era os tempos da Constitución dos símbolos, que, por certo, os nosos símbolos son contemporáneos aos da maioría das nacións europeas. Non sei, teño por aquí algunhas datas, as nacións con Estado teñen himno un pouco antes, pero non moito antes. Dinamarca no 40, Bélxica no 45, Italia no 46, Austria no 47... Grecia no 64, Noruega no 64, e así van todas, e nós en 1890, antes que Portugal, antes que Cataluña, moitísimo antes que o País Vasco, pero moitísimo antes, o País Vasco é da década de 1930. Bueno, non sei se con isto contestei, mas hoxe, obviamente, ninguén vai discutir o símbolo hino como tal, non? Ao principio, pois, a unanimidade non era tan obvia, nin tan evidente. Alguna pregunta máis? Bueno, pois, moitísimas gracias pola súa atención. Esperemos que xa gustara a sesión de hoxe.